Bueno, seguinte pregunta. Ten pensado vostede alguna bolsa de axuda para as familias que teñen os fillos con as actividades da AMPA e que non poden chegar ao final de mes? Porque se hai algunhas familias que a mellor teñen dos fillos e teñen que pagar 12 a 15 euros por actividade que vai ao mes por día, hai moitas familias que non poderán mandar os seus fillos as actividades. Iso é AMPA. Si ten vostede pensado facer algún tipo de axuda de bolsa? Para as actividades da AMPA? Si, para alguna familia necesitada. Nos axudamos a AMPA, nos non organizamos actividades da AMPA. Pero non estou, si ten o Concello pensado facer algún tipo de bolsa para axudar. Para axudar as actividades da AMPA. Non, para necesitar alguna familia necesitada. Para ir a actividades da AMPA. Actividades. Non, para outras cousas sí, para ir a actividades da AMPA non. Tamén queríamos saber como vai a da concentración parcelaria nos núcleos rurais, cosas que en moitos sitios hai que están, algúns sitios que están empezados, queríamos saber cales e se se van a empezar en outros sitios próximamente. Nos núcleos rurais. Nos rurais, porque, como ustedes saben, aquí as comunidades de montes, as aldeas son moi pequeninas, que cada aldea ten a súa comunidade de montes, son moi localizadas. As comunidades de montes, dende o noso punto de vista, están mal planteadas xa porque tiñan que ser por parroquias, non por aldeas. Pero, dixendo isto, queríamos saber a concentración parcelaria, si las que están movendo en estes momentos, en as reales que están traballando, que se vai a empezar o expediente de alguna próximamente. Vale. Mais? Ten pensado levar a cabo algún plan de asentamiento de poboación? Algún plan? Para asentar poboación no Concello, se é que hai, se é así, gustaríamos saber cal é. Vai vostede consorciar o centro de día ou vai seguir revisando que apoian os veciños coas tarifas que ten? Perdón? Si vai vostede consorciar o centro de día ou vai seguir revisando como está as tarifas que ten para seguir afogando os veciños? Vale. Mais? Gustaríamos saber quen toma as actas das xuntas de concelleiros delegados. Pois un funcionario. Un funcionario de onde? Ese Do concello. Concello. Nós non podemos pagar de fora. Poderíamos saber que funcionario é no que está delegado? Despois, se quere, eu digo, non vou a nomear aquí. Non sei como, bueno, por exemplo, unha obra que se acaba de ser incluído de asfalto tamén dunha carretera, xa crecen as ervas polas beiras e polo medio. Non sei se vostede ten conocemento diso. Cruído? Sí, incluído. Cruído. En que zona de Cruído? Pois a que sube para a iglesia, para arriba, para o xa. Ah, vale. Si ten coñecemento vostede diso. De que medra a erva nas cunetas? Non, de que era a erva medra pola carretera. Tuvemos queixas tamén dos vecinos. Ten vostede pensado fomentar o deporte base nesta legislatura? Si teño pensado, Fomentar o deporte base. pois creo que lo vamos fomentando fai moito tempo. E eu creo que o saben as entidades deportivas do Concello perfectamente. Porque, por exemplo, unha demanda que nos viñeron facendo pais de nenos é que non teñen, por exemplo, un equipo de fútbol para poder levar os seus fillos. Un equipo de fútbol? Sí, de fútbol 7, de fútbol sala, así do Concello. Non les sende nin ocurrido, sino un fuguito sala para os rapaces. Vale. Mais? Queríamos saber como estaban os vestuarios do campo de Cruído. Como estaban? Non, que como está. Eu copio e pregunta. Como están os vestiarios de Cruído? Queríamos saber como exactamente en que fase están. No, esa pregunta que fai vostede. Non, é pregunta que fago eu, pero a ver. Foi un apuntamento, perdón. Bueno, pero que apuntamento, eso no teatro, na televisión. Sí. Referente ao campo de fútbol de Cabenatán, vai vostede poñer os focos como demandaron a xunta directiva? Os focos de que? De LED que se lle colocaron a Cabanetán nas 4 torres Sí, que ten? mandaron demais porque por a noite, se vostede vai a algún entrenamiento, non Eu ven a sí, pelota. claro que vou. Non ven a pelota. Non, está... Vaya vostede tamén no entrenamento, por favor. Pois xa fun. Vostede non ve a pelota? Non, eles non a ven porque se fan sombra e necesitan máis luz, e xa creo que yo comunicaron varias veces. Non se preocupe. Toma nota tamén da pregunta.
igual hai que cambiar todos os focos do outro campo, que hai unha contaminación lumínica. Non se preocupa vostede por a contaminación lumínica excesiva e o consumo e a emisión de CO2 ao ambiente que se produce a veces? Sí, preocúpame, pero tamén me preocupan as demandas dos vecinos. Si teñen que ser de maneira que se compatibilicen unhas cousas que a outras, pero para iso hai que pasar traballo explicando. E sei o que me pediron, pero eles, e sei o que eu vou facer, pero eu anoto o súa demanda. Vale, gustaría saber si neste mandato se vai seguir facendo o xantar dos maiores, porque creemos que... O que? O xantar dos maiores. Sí. Vale, porque dende noso parecer non queremos ser invitados a ese xantar, porque creemos que é un acto caciquil que non existía en principio. Yo trataremos. Como fan vostedes tamén nos seus concellos, non? Bueno, pero eu podo opinar libremente. Opinar o que nos consideremos como o grupo do Legal de Lusame. Moi ben, pues está aquí recollido. Temos pensado facer unha reunión de portavoces, ainda que hoxe me quedou claro que non, porque xa ten pensadas as obras para os primeiros plans da Diputación. Non, por suposto que sí. Sempre, aparte, vostedes saben cando sai. Eu que digo que esa obra vai ser, por parte do grupo de goberno, irrenunciable. Por qué? Porque o ten desde o principio e por eso encarguei o proxecto sin haber saído a convocatoria, porque non podemos deixar de facer esa obra. E supoño que é algo que todos compartimos. E se non o compartimos todos, temos un problema. Ainda que quixéramos facer pois unha obra maravillosa, que tamén me gustaría a mí, teño un montón delas para facer para 2 legislaturas, para máis. Porque me recorro o Concello, ainda agora, cando me permite saúde polas tardes, moitísimas veces. Onte, por isto tamén fui, e cando me permite a saúde, seguirei facendo, porque me ven ben, ademais. Entón, as necesidades as coñecemos. Son moitas e un territorio moi amplio, pero hai algunhas que son emerxencias, porque hai que ir a elas. Vale, ten vostede pensado a decentar onde está o monumento da memoria histórica do Barbanza, no Confurco? Como di vostede? Si ten pensado vostede a decentar onde está o monumento... Pois eu chamarei a memoria histórica para que teñan unha reunión con vostede e comigo e falaremos de eso. Tomo nota no mesmo. Primeiro para que sepa vostede de quen é ese territorio. Bueno, cando foi o ano pasado ali un acto, dixéronme que cando se instalou ali, que se falou coa Diputación, que máis que se falara con vostede, para ver se entre as súas administracións se podía decentar ese terreno. Eu sei o que eles falaron comigo, por iso será mellor que expliquen eles a vostede o que eles falaron comigo. Non temos máis preguntas. Moi ben, moitas gracias. Levantamos a sesión, se teñan unha boa noite.